Ben, é un placer para min e para o Consello da Cultura Galega ter aos 5 persoas que veñen a esta xornada e especialmente a Teresa Tahuas e Agustín Azcárate, que están esta mañá con nos para facer dúas intervencións nas que lles fixemos un par de retos a cada un, pero que espero dean lugar a un interesante tanto presentación como despois debate. Ben, Teresa Tahuas é arquitecta e doutora pola Escola Técnica Superior de Arquitectura de Coruña. Traballou durante 6 anos no estudio de César Portela e despois tivo no seu despacho profesional un importante desenvolvemento con numerosos proxectos de edificación e urbanismo. No ano 2003 foi elexida decana presidenta do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia, sendo a primeira muller en ocupar dito cargo. Foi vicepresidenta do Instituto Tecnolóxico de Galicia, conselleira titular do Consello Superior de Colexios de Arquitectos de España e integrante das Comisión Urban Issues and Environment and Sustainability Architecture do Consello de Arquitectos de Europa como representante precisamente do Colexio Superior de Arquitectos de España. Foi tamén, no seu paso pola política, membro do Goberno galego como conselleira de Vivenda e Solo na 7ª legislatura entre o ano 2005 e 2009 da Xunta de Galicia. É tamén presidenta da Comisión de Vivenda do Consello de Arquitectos de Europa e deputada do Parlamento galego na 8ª legislatura entre o 2009 e o 2012. Foi tamén convidada como xurado en numerosos premios de arquitectura, de concursos de arquitectura, entre eles o Premio Nacional de Arquitectura de España no ano 2003. Ten, ademais, impartido numerosas conferencias en diversas institucións e universidades. No ano 2021 foi elixida membro do Consello da Unión Internacional de Arquitectos na 28ª Asamblea Xeral que esta organización celebra todos os anos. E a súa candidatura foi presentada e defendida polo Consello de Colexios de Arquitectos de España. No 2022 foi presidenta do xurado da Bienal de Arquitectura Mexicana e neste ano, 2023, foi elexida por unanimidade vicepresidenta da Unión Internacional de Arquitectos na Asamblea Xeral que tivo lugar en Copenhague, o cal para nós, como galegas, é un gran orgullo. Sen máis, ela vai nos falar hoxe, pedímoslle que nos falara arredor do territorio e identidade galega dende unha perspectiva patrimonial. Cando queiras, Teresa, se conseguimos conectar. Ola, que tal? Bo día a todas e a todos neste día de determinismo xeográfico que nos sinala unha vez máis, eu creo que está feito a posta, Rebeca, para que saibamos en que espazo, en que coordenadas xeográficas vivimos do mundo. E tamén as túas palabras, cando cheguei un pouco así a correr, precisamente o complicado que estaba poder vir dende Pontevedra a Estrada, pero fermosas palabras as que dixeches antes, Rebeca, porque estamos ante un dos debates máis interesantes que a min sempre como arquitecta e, polo tanto, vencellado o mundo da planificación territorial e do urbanismo, das cuestións que máis me interesan. Eu sempre son moi teimuda cando digo que fomos antes territorio que lingua, na definición de identidade. Antes fomos territorio. Entón, deso vai ir a miña charla esta mañá, pero estamos tentando arranxar unha cuestión técnica, porque hai un problema para pasar o correo electrónico. A ver. Agora sí, perfecto. Que sorte ter expertos aquí no Consello da Cultura Galega. Ben, quixen comezar con esta imaxe de nós, porque o mundo se ve dende o noso propio mundo. A veces a min, cando nos dicían es que sodes a periferia, non, somos o centro do noso propio mundo. As periferias para nós son outras as periferias.
non somos o noso mundo concebido dende este espazo xeográfico. E da revista Nós, hai tempo, o propio Consello da Cultura Galega pediume que opinara cales eran as cuestións os artigos que máis tiñan, bueno, que máis me interesaban a mí tamén sobre cuestións territoriais. E hai un que é o señor feudal. O señor feudal é unha peza preciosa de Curros Enríquez, con un debuxo de José Manuel Lourenzo, que algo lle pasa aquí que non podo... Non consigues pasar. Xa está. Un deseño de Xorxe Lourenzo e é precisamente de Vicente Risco. E Vicente Risco e o de Xorxe Lourenzo. A peza o que define é debuxa a paisaxe galega, pero ao mesmo tempo a paisaxe galega social. É dicir, a cuestión social e a cuestión económica. Ese señor feudal retrata perfectamente como habitamos ese territorio, non somente na súa xeografía, senón tamén como habitamos dende a perspectiva económica e social. Para min é a peza da revista Nós que máis me interesa para poder desenvolver, cando menos, un enfoque analítico da construción da nosa identidade dende a xeografía, dende o espazo físico. Esas cartografías xeopolíticas, esas xeometrías xeográficas, que lle chamo eu este casi perfecto cuadrilátero galego no noso frente atlántico, está ubicado nun espacio xeográfico que nos determina o clima, que nos determina a xeoloxía, polo tanto, nos determina os propios sectores productivos. A xeografía física determinounos durante séculos, dende hai milleiros de anos, desde que existiron os primeiros asentamentos aquí no noso país, determinaron a nosa forma de convivir coa natureza, co ecosistema e, polo tanto, de habitar ese espazo, ese cuadrilátero atlántico que define o noso país. Este o mapa de Domingo Fontán, que é unha maravilla de documento para entender a xeografía, e que el percorreu en bicicleta todo o país para ir facendo ese levantamento de todas desas montañas, deses ríos, deses regatos. Polo tanto, son estas cartografías xeopolíticas. O noso territorio definiu unha identidade que percorre todas as manifestacións culturais, as literaturas, as pinturas, as arquitecturas. Hai un fío condutor determinado polo territorio. Literatura temos a que todos sabemos, é dicir, a nosa Rosalía de Castro, que chora polos ríos, polos montes, polos regatos pequenos, é dicir, chora por unha xeografía. Esa propia xeografía e esa fórmula lírica de botar de menos un espazo xeográfico, creo que o culmen precisamente se dá en Rosalía, pero tamén outros como esa peza de Vicente Risco. Pero que despois isto vai impregnando a nosa identidade alén do mar, a nosa identidade da diáspora, a identidade que se construe fora do espazo xeográfico. É dicir, nesa morriña, nesa saudade, nesa peza que acompaña a emigración galega como segundo grande fluxo despois do irlandés dende finais do século XIX a nivel europeo, define a emigración galega tamén levar consigo esa identidade territorial, esa paisaxe e, polo tanto, un elemento identitario fundamental da man do idioma, pero o territorio é o que define ese sentimento de botar de menos un espazo xeográfico.
Por lo tanto, a identidade a través do espazo xeográfico é total. Pero despois está a arquitectura. Eu, como arquitecta, simplemente hoxe camiñar por estas rúas, por esta longa noite de pedra, outro elemento máis na nosa literatura, é a pedra. A pedra. Ese espazo xeográfico está sentado sobre pedra, pizarra, granito. Entón, cando camiñamos, como un día de choiva en Santiago, en calquera cidade, pero aquí en Santiago, a mica do granito dese feldespato, cuarzo e mica, a mica comeza a reflectir toda unha luminosidade que nos crea unha atmósfera que nos identifica e sabemos onde estamos. Por lo tanto, o propio material xeolóxico nos define tamén como pobo, porque define a nosa arquitectura, a nosa escultura. É dicir, a nosa escultura, que parece casi un bordado de camariñas en moitas das nosas arquitecturas, sobre todo as barrocas, casi é un acto realmente é un acto épico picar esa pedra dura fronte a outras manifestacións escultóricas en outras latitudes onde a pedra é moito máis blanda. A nosa longa noite de pedra é unha pedra dura na meirande parte dos casos, e o granito, tamén a pizarra, evidentemente, pero esa pedra dura que fomos quen de ir picando durante séculos para ir creando toda a nosa arquitectura, todos os nosos referentes escultóricos, todos os referentes nesa pedra como parte da nosa xeografía física. Despois, nesas cartografías xeopolíticas das que falaba hoxe, evidentemente, os territorios, nese determinismo xeográfico, que o determinismo xeográfico e a identidade territorial como parte da constitución da nación é do século XIX. É do século XIX, pero hai unha cartografía xeopolítica. No noso caso, este río Miño que nos separa de Portugal. Esta imaxe é unha imaxe difuminada, porque quixen difuminala porque é un territorio que é o mesmo. A identidade territorial, cando nos achegamos ao norte de Portugal, nos sentimos no mesmo espazo xeográfico. Nos sentimos identificados con ese norte de Portugal porque a xeografía é a mesma, a paisaxe é a mesma. Entón, hai unha identificación, pero poñemos o foco, poñemos cor e aparece que o río nos divide nesa cartografía xeopolítica de outro país. O territorio, o espazo xeográfico é mesmo, pero hai esa división xeopolítica. Entón, como estaba comentando desde un principio, a cuestión territorial é unha cuestión primordial na constitución da identidade da nación galega. Primordial. A unha visión e que se reflicte magistralmente, como dicía antes, pois neses artigos, nesa literatura. Tamén Otero Pedrallo incidiu moito na cuestión, nos ensaios en col do estilo da paisaxe, pero tamén notas en col do sentimento da paisaxe na antiga epopeia irlandesa. Aí temos outro territorio, o irlandés, que nos unifica e nos crea unha identidade con esos territorios do arco atlántico precisamente polo determinismo xeográfico, polo clima, pola xeoloxía. É dicir, cando nos movemos polo espazo mundo, hai espazos xeográficos nos que nos sentimos identificados, porque temos unha cuestión identitaria que, dende que nacemos, nos determina que é esa xeografía. Pero o territorio tamén, o espazo xeográfico tamén é o taboleiro, como se fora un xogo de xedrez, onde se levan a cabo as grandes batallas polo poder económico, polo poder político, e, polo tanto, polo construto do feito social. Nese taboleiro de tensións ao longo dos séculos, a economía é o principal elemento que vai determinando tamén e que vai mudando ao longo dos séculos. Por que digo isto? Porque finalmente o territorio
se habita porque hai unhos recursos naturais para poder sobrevivir. O noso territorio sempre lle chama a atención a xentes que non son galegas, que teñamos 32.000 aproximadamente núcleos de poboación. Temos a metade de núcleos de poboación de todo o Estado español. E isto é como consecuencia de que ese determinismo xeográfico permitiunos podernos asentar en calquera sitio, porque en todos os sitios había auga e había posibilidade de producir un mínimo agrícola para poder subsistir. Por iso tamén temos un elemento de medición do territorio, temos unha unidade de medida que é o ferrado, que é unha unidade volumétrica de sementes, pero que despois se eleva á superficie terrestre e que vai mudando segundo cada zona xeográfica da propia Galicia. É dicir, estamos tan vencellados o que é a terra, a esa xeografía, que creamos unha unidade de medida propia nosa galega que se chama o ferrado para saber canto producía a terra en cada lugar. Por lo tanto, ten que ver coa subsistencia e ten que ver con que nos asentamos para poder subsistir. Por lo tanto, precisamos de recursos naturais, precisamos extraer dese territorio, dese espazo xeográfico. E ese construto económico leva da man un construto social e, polo tanto, unha construción identitaria cultural. No territorio está o noso ADN. Son capas onde podemos ver como sobre un mesmo elemento houbo moitas miradas ao longo dos séculos. A min, nesta charla aquí esta mañá de Santiago, quería como nos mirarían dende o espazo, non como nos achegamos dende esa imaxe do mundo que se pode ter dun satélite, como nos imos achegando para entender os territorios. Puxen esta foto precisamente porque podemos ver ese determinismo xeográfico, como determina tamén outras áreas, esa gran área de África con un clima totalmente distinto e, por lo tanto, con un construto cultural totalmente distinto tamén por mor dese determinismo xeográfico. E como nos imos achegando, aquí incluso collín unha... A ver se podo facer que... Aquí está, sí. Isto fixeno aposta, porque, e aparte coincidiu o día, que era unha imaxe satelital de como se achegan as nubes ao noso país. Espera que vou na poñer. A ver. Hoxe non é o día da tecnoloxía. Levémolo con calma. Levémolo con calma, sí. Aí estás. Mira, púxeno para que ves, así, eso é o noso país. Os frentes sempre, un determinismo climático en continuo movimento, que coincide ademais, ou despois como nos imos achegando dende esa posición satelital e nos imos achegando e imos atopando unha flora, unha fauna e, polo tanto, unhas cores tamén na paisaxe que nos van determinando. Calquera de nós, dende nenos, temos unha cuestión identitaria co territorio nas propias cores. Na flor do toxo, en cada elemento de flor, na fauna. É unha cuestión que nos vai creando en nós unha identidade dende que somos nenos, incluso un cromatismo na paisaxe que me dicía a mi xente xa xente que de moita idade, algunha xa non está aquí, que antes de que houbera aquelas plantacións tremendas de eucaliptos, cando se comezou a política forestal de monocultivo en grandes zonas do noso país, unha das cousas identitarias e, por tanto, como culturales, como parte do territorio, foi perder as tonalidades que había de verdes. Que as tonalidades de verdes de unhos bosques que iban mudando e en outono que eran parte tamén dese cromatismo da propia paisaxe. E iso perdeuse, por exemplo, por unha intervención económica. Volvemos ao de antes, é dicir, hai cuestións económicas que mudan a nosa propia paisaxe,
Dicir, ao longo o territorio e a historia é dinámica, e é dinámica a propia economía que quere extraer, nun momento dado, o que quiso extraer foi unha pasta de papel. Entón, se decidiu un monocultivo que alterou totalmente ese territorio e, polo tanto, tamén mudou a identidade. É dicir, a xente que habitaba o noso país hai un século non vía eucaliptos. Unha persoa que habita a Galicia no século XXI ve un verde monótono en grande parte do país. Por tanto, hai unha alteración tamén, pero que ven da man dese proceso extractivo que sempre é o territorio. Aquí nesa chegarnos, igual, a costa, non? A costa, a línea de costa, esa línea de tensión entre o territorio, o espazo xeográfico terra e o noso mar. Hai unha línea de tensión onde chocan as ondas, onde bate o mar, e esa tamén é unha parte da nosa xeografía, esa tensión entre o mar e a propia terra. Ese territorio, como un territorio impoluto, que foi habitado e, polo tanto, se foi configurando ao longo dos séculos, é unha caste de palimpsesto, como dicía o urbanista suizo. É dicir, os territorios son eses documentos que se borran, se volven a escribir en riba deles, se volve a borrar, se volve a escribir en riba deles, e estamos continuamente en borrar e volver a escribir sobre del como sociedade. Por lo tanto, o territorio, ese palimpsesto, ese manuscrito, e é, finalmente, un espazo, unha ferramenta, un elemento de semente dialéctica. Sempre hai esa semente dialéctica está entre o territorio e a propia, unha semente dialéctica na vida política, converténdose o territorio, sen lugar a dúbidas, nun instrumento ideolóxico de primeiro orde. O territorio é un elemento ideolóxico de primeiro orde. Aquí podemos ver ese territorio, no interior, un mosteiro do século XII, é dicir, como se foi construindo ao longo dos séculos. Nestas imaxes podemos ver, pero vemos a intervención na paisaxe, incluso aos pequenos valados, como fomos delimitando, chouzando, pechando, e creando tamén unhas retículas ao longo do territorio da man desas economías, pequenas economías minifundistas, pero que foron trazando en riba dese territorio, foron trazando un debuxo que nos distingue e tamén é parte da nosa identidade. Esa parcelación para as terras agrícolas ou gandeiras. Pero pensar neste momento, pensar o mundo dende Galicia, que é o que temos que facer, pensar dentro deste noso propio mundo, o mundo en Galicia, tamén é pensar a Galicia dende o mundo. É dicir, no século XXI, xa avanzado, e cos retos que temos a día de hoxe, hai unha cuestión que é primordial. Nesa ecoloxía medioambiental, social e económica, estamos ante un momento de crise climática que alterará tamén o territorio noso, que alterará e, polo tanto, pensar a Galicia dende o mundo e pensar o mundo dende Galicia, temos que entender nese proceso de interrelación entre uns e outros, temos que entender de que maneira o noso territorio, o noso espazo xeográfico vai alterar de forma sustancial, seguramente a mudanza nestes tempos que veñen, ou nos que xa estamos, vai a ser sustancial. Unha, vai modificar o tecido social. Estamos nunha das zonas de Europa con menor taxa demográfica. Eso significa que virán outras culturas, que virán migracións para manter certos sectores económicos. Eso creará, por unha banda, pode crear choques culturais, pero por outra banda terá que crear unha mestura entre realidades, entre xeografías culturales.
entre xeografías culturais dos que veñen a traballar porque o noso país, demográficamente, é un país pois, en decadencia. Eso por unha banda, e a cuestión climática, que é a que vai tamén xerar gran parte desas migracións, porque serán migracións que teñan que ver coa fame que pode provocar pois xa problemas nas colleitas por mor do propio calentamento global, por mor da propia crise climática. Pero esa propia crise climática creará no noso país problemas tamén nos recursos hídricos. Nos recursos hídricos nos parece que somos o país da auga, o país da choiva, pero en canto deixa de chover, precisamente ese sustrato xeolóxico, esa pedra, fai que toda esa auga sexa moi difícil de reter. Por lo tanto, teremos graves problemas e tamén problemas na propia produción, tanto do sector primario de gandeiría, pero sobre todo de agricultura, como no propio mar, con a produción no mar. É dicir, eses elementos xeográficos que nos determinaron unos sectores económicos nos que durante séculos aprendemos a ser ou somos uns dos mellores na escala mundo, como pode ser a pesca, como pode ser, como xa dixe, o sector primario, vanse ver trastocados. Este mesmo ano, ese incremento de temperaturas alterará as correntes mariñas e, polo tanto, alterará a produción de peixe, de marisco, e alterará, entón, a nosa economía. Teremos que virar cara a outras economías, teremos que alterar novamente o territorio e, polo tanto, intervir na paisaxe. E en este punto quero parar, porque é aquí nese pensar. Un exemplo do que estou a falar agora é a nova norma que permite autorizar de forma discrecional a apertura de parques eólicos fora das chamadas áreas de desenvolvemento eólico. Aí vamos. Nese pensar, Galicia, o mundo dende Galicia, pero o mundo de Galicia dende o mundo, aparecen unha transición ecolóxica donde imos mudar de elementos produtores e xeradores de enerxía, donde o noso territorio pode producir enerxías renováveis para outros territorios. E aquí é onde comeza realmente o momento histórico no que nos atopamos e a mudanza do territorio. Nos imos producir, e xa estamos producindo enerxía, xa o fixemos en outras décadas, cos encoros, e porque somos un territorio que somos quen de producir enerxía, tanto pola agua, como neste caso polo vento. Entón, o noso territorio de pronto se comeza a ver un debuxo, simplemente basta coller un avión e sobrevoar o territorio galego para ver o impacto tremendo da produción de enerxía eólica, polo tanto, dun elemento que aparece ao longo de todo o territorio que altera a paisaxe, pero altera tamén o territorio como un elemento identitario, polo tanto, cultural. A min outro día me preguntaban nunhas xornadas do Ministerio de Cultura en Valladolid se eu era optimista, dicía que claro que era optimista, pero son optimista porque estou vendo que dentro de ese mundo que nos ven en riba hai pequenas tribus, como os das Galias que estaban de Asterix e Obelix, que aguantan, aínda que sexan 20 persoas. Estou pensando na Lama, que hai unha xente que fixe un partido político para o 28M para opoñerse a un parque eólico que se iba a instalar ali nun monte que para eles é un símbolo e parte da súa identidade. Por tanto, neste momento temos tamén que facer un análisis rigoroso e temos que facer tamén un enfoque analítico e metodolóxico serio dende os poderes políticos e económicos. Precisamos enerxía renovável? Sí. De que maneira? E de que maneira vai redundar tamén na poboación e, polo tanto, no construto económico social do propio territorio de onde se está extraendo esa riqueza. Sabedes moitos de vos que unha teima que teño dende hai tempo é deixar de falar do urbano e do rural e falar xa de territorios e do impacto que teñen a cidade, porque hai que rachar con ese relato. As grandes cidades do mundo demandan doutros territorios para poder subsistir.
demandan de territorios de xeografías alimentarias, porque teñen que comer, de xeografías enerxéticas, porque precisan enerxía, e de xeografías de residuos, porque teñen que recoller os residuos das grandes cidades. Entón, teremos que, como arquitectos e arquitectas, achegarnos o feito da ordenación do territorio nunha perspectiva do impacto que ten noutros territorios. Porque o que estamos modificando son as condicións económicas, porque normalmente son territorios máis empobrecidos. Estamos vendo como, iso é moi sinxelo, me dicía outro día un rapaz aí da Universidade da Rioja, claro, ti vas a unha produción que había, unha xeografía alimentaria que había de certos produtos, agora se traslada a outros países precisamente por unha man de obra máis barata. Por tanto, estamos ante un proceso de un modelo que foi un modelo neoliberal que o único que trouxo, e é certo que estamos todos fartos de falar e de escoitar falar do modelo neoliberal. Pois sí, o modelo neoliberal como modelo económico estragou grande parte de territorios en todo o mundo, un de nós o noso, para favorecer uns pequenos territorios cidade que non son conscientes da pegada que teñen ecolóxica noutros territorios. A media, por exemplo, de un habitante de Estados Unidos, porque isto vai de acordo ao consumo, é dicir, non é cuestión de consumo. Os países que máis consumen teñen unha pegada media por habitante sobre o territorio de 7 hectáreas. A media do mundo é 1 e pico, 2 hectáreas. Canto máis pobres son os países, menos pegada teñen nos outros territorios. Entón, esa análise temos que facelo e hai que abrir o debate, e hai que falar en serio desta cuestión e non falar por riba de un xeito teórico alonxado do pragmatismo. E aí é onde os poderes políticos, económicos, pero sobre todo o activismo social ten que facer presenza. E, dende logo, que o Consello da Cultura Galega abra un debate destas características, a mí me parece prioritario e, dende logo, é un privilexio que haxa un organismo no noso país que este pendente e que este falando desto, porque isto tamén vai alterar identidades e, polo tanto, tamén a propia cultura, a propias xeografías culturais. Porque se nós o que facemos é valeirar, porque se valeira para poder despois ter menos rexeitamento a certo tipo de extractivismo dos recursos naturais, que estamos facendo? Tamén está esmorecendo da man o noso patrimonio etnográfico, pero tamén o patrimonio construído, as arquitecturas, o sea, nunhas zonas totalmente deshabitadas, é moito máis sinxelo extraer sen ter oposición, pero tamén da man o que estás facendo é destrozar e deixar que morra todo un patrimonio cultural que se foi tecendo ao longo dos séculos. Entón, ese reequilibrio patrimonial da man do territorio como elemento identitario e, polo tanto, cultural, é unha cuestión fundamental nun momento de transición ecolóxica onde o noso país ten todas as que perder se se fai mal ou todas as de gañar se se fai ben. Bueno, estas son imaxes, por exemplo, do que falaba antes do tema mar, non? Unha mariscadora aquí na zona de Pontevedra, na ría de Pontevedra. É dicir, como esa paisaxe intervida, esa paisaxe humanizada, ese territorio humanizado que temos todos como elemento identitario, esas mariscadores, mariscadoras que están ao longo de todas as nosas rías, pois seguramente desaparecerán a medida que se vai incrementando a temperatura do mar. Irán desaparecendo. E, por lo tanto, irá desaparecendo esa identidade que foi parte do territorio durante séculos. Está en unha imaxe como un elemento aí, decía outro, un fantasma gris, abstracto e inquietante, non? Eses parques eólicos, eses parques eólicos que se precisan, pero hai que se precisan como, donde e de que maneira redundan no noso país. Porque o territorio é a base do noso patrimonio cultural. E no contexto histórico actual de crise climática, como dicía, a dependencia entre o futuro do noso territorio como xerador de recursos naturais e patrimonio cultural é maior. Fai falla un modelo económico pensado dende Galicia. Neste pensar Galicia e o mundo dende Galicia, temos que pensar o modelo económico que queremos para Galicia,
cunha planificación territorial que determine as xeografías económicas futuras, elemento crucial para poder salvagardar o noso patrimonio cultural. Estamos obrigados e obrigadas a entender todo o que sucede sobre de él e intentar interpretalo, porque mentras a sociedade non sexa consciente de cal é o modelo que estamos seguindo, non se decatará da gravidade na xeración de grandes problemas ambientais que teñen e terán unha inmensa repercusión tanto no patrimonio natural, como digo, como no patrimonio cultural. Precísase, porén, conciencia colectiva para presionar aos dirixentes políticos e conquerir procesos de transformación e organización espaciais alternativos cunha maior sostenibilidade, sendo tamén corresponsáveis na consecución deses obxectivos. Eu creo que é o momento da sociedade civil, é un momento onde a sociedade civil ten que dar un paso adiante, onde hubo momentos na historia, nese devir histórico, onde certos procesos a xente e a sociedade civil estivo aí para impedir ou para mudar cuestionar certas dinámicas económicas. Creo que este é un momento que temos que volver a poñer en riba do mapa. A min esta foto é como unha metáfora, non? Son uns hórreos ali nunha aldea no interior de Ourense que están, como os tumbou o vento, están tumbados, están a piques de caer, é como a metáfora de que o vento, ese eólico sin sentido ou feito como tumba os hórreos como ese elemento de produción agrícola, como tumba unha cultura e como un elemento cultural. Nós somos unha cultura, unha sociedade que fixo casas para a comida, que construiu vivendas. Como arquitectos, a mí me parece as cousas máis fermosas que pode... Eu cando vou por outros países e lles conto é que nós temos unhas casas para a comida, onde metíamos o millo, onde metíamos as mazás enfiadas nun fío, onde metíamos o que colleitábamos. A importancia que lle dimos nos alimentar, o proceso agrícola durante séculos está tumbado, como están tumbados estes hórreos da provincia de Ourense, porque ese sector ou se pensa e se repensa e se prioriza, ou tamén estará esmorecendo todo ese patrimonio cultural que creou o sector primario, como son os propios hórreos. En esas preguntas que temos que facernos como sociedade civil, como queremos habitar Galicia? Como queremos habitar Galicia? Como queremos habitar o planeta? As cidades, decíamos antes, consumen o 75% dos recursos que xeran outros territorios. En esa ausencia de produción de enerxías limpias aparece ese mundo rural, onde é a meirande parte do noso territorio como elemento xerador desas novas enerxías. Estamos descapitalizando o territorio galego. Estamos descapitalizando. E cando falo de capital, non somente falo de capital económico, estou falando de capital humano e capital cultural, que van da man, todos, e de capital ecolóxico, de capital medioambiental. Estamos baleirando e ese capital, esa descapitalización, é cada día máis evidente. Porque as empresas que precisan do territorio teñen que garantir os retornos da súa actividade nos territorios dos que extraen os recursos. E o que están a xerar en moitos son graves desequilibrios de oportunidades. Temos que pular por unha cohesión territorial. A identidade do territorio, a construción, ese palimpsesto, esa nova escritura, nese palimpsesto, nese documento da nosa escrita ao longo dos séculos, agora temos que escribirla tecendo comunidade e tecendo un equilibrio social. Hai un elemento, por exemplo, que, os analistas que estudan os procesos sociolóxicos e de movementos de poboación, que alterou tamén esa identidade, que foi o eixo atlántico. As comunicacións viarias son as que definiron tamén os asentamentos de poboación tamén ao longo dos séculos primeiros.
non primeiro na Galicia prerromana, pois eran pequenos camiños que comunicaban con un espazo, como un título que había do espazo da formiga, pois un espazo pequeno de poucos kilómetros. Despois chegaron as calzadas romanas e foron organizando o territorio de outra maneira e foron ampliando eses asentamentos e esa comunicación a través destas vías terrestres. Hai unha vía que alterou totalmente tamén a nosa identidade e descapitalizou zonas do noso país, que é o eixo atlántico. A AP9, elemento importante, vertebrador, e que ademais vertebra e continúa, se vede nun satélite, esa imaxe pola noite, se ve o eixo atlántico perfecto ata Lisboa, con un continuo de iluminación pola noite. Por lo tanto, se crea unha nova eurorrexión potente no económico, moi potente no económico. Por lo tanto, hai unha nova rexión europea con frente ao Atlántico nos que non somos parte grazas a ese eixo. Pero esas vantaxes que trouxo o eixo atlántico para certas zonas do país deixaron nun desequilibrio evidente outras. Daí a importancia nesa concepción do territorio noso e desa identidade territorial que temos que pular pola cohesión territorial, porque o interior do noso país está esmorecendo. Que identidade, polo tanto, queremos para Galicia no futuro? A pregunta era como queríamos habitar, esa era a pregunta anterior, agora a pregunta é que identidade queremos? Como queremos que se nos identifique no mundo? Que queremos ser? O sea, que queremos ser no futuro ou no presente quasi futuro? Como queremos que ser identificados noutros territorios e noutros espazos do planeta Terra? Como queremos que os galegos, que somos os galegos e as galegas? Como nos queremos identificar? Depende como equilibremos, primeiro, socialmente o noso territorio e económicamente. Evitar que se convirta en testemunha das diferenzas e modos de vida que retratan as rendas das distintas actividades que se levan a cabo nel. Este é o reto que temos, a enorme responsabilidade dun territorio, porque é a expresión física da sociedade que o vai modelando. Das accións políticas, económicas e sociais de que somos os que o habitamos, temos que imaginar ese topos abstrato que imos crear e que estamos creando. Ese topos abstrato temos que pensalo, é dicir, nesa paisaxe intervida, reequilibrando e garantindo unha calidade de vida para todas e todos. E os avances técnico-científicos serán tamén importantes e terán que terse en conta. Outro día hai un urbanista da Escola de Arquitectura de Madrid que fala dos telepueblos. E a mí, eso, de como de alguma maneira se está voltando, non son éxodos en grande cantidade, pero sí coas novas tecnoloxías, os avances tecnolóxicos científicos, se está voltando a habitar espazos que estaban xa deshabitados. A min, eu fixe outro día unha caste de brincadeira, non? A tecnoloxía levounos, os que somos, os que vimos dun mundo rural, os teleclubes. Entón, como non todo o mundo tiña televisión, pois había un teleclube onde a xente iba a ver a televisión, e era un espazo comunitario de convivencia e de cohesión social nas pequenas aldeas, nos povos pequenos aquí da Galicia. Pero agora é os telepovos, é dicir, esa tecnoloxía tamén tense que ter en conta como un elemento que pode reverter certos procesos de despoboamento. Pode ser un elemento. Non pensemos que vai a ser a panacea tampouco, porque tamén se está facendo demasiada literatura e se está creando un relato que tampouco é así, porque de feito vemos como en pequenos núcleos de poboación, incluso pequenos máquinas, como pode ser un caixeiro automático, se están quitando como as pequenas poboacións, a idade media, pois é de máis, miseralmente, de máis de 70 anos, a xente non ten de que maneira
non utiliza a banca electrónica aínda. Entón, tamén hai un proceso aí que todavía hai que andar e que non podemos poñer tamén moitas esperanzas, si é un elemento a ter en conta, pero non vai ser un elemento prioritario. As xeografías culturais. Nese espazo xeográfico, como dixen, se definen durante séculos unhas xeografías económicas, que son xeografías alimentarias, pero despois estas van xerando xeografías sociais, asentamentos, e estas unhas xeografías culturais. Nos últimos anos, como consecuencia da crise climática, volvo á crise climática porque é para min o vector máis importante na construción ou na definición da nova identidade galega no futuro, xa se están establecendo, por exemplo, os vectores non económicos provocados pola crise climática. A que me refiro? Xa hai moita xente estudando, seguramente Rebeca, como historiadora, os efectos non económicos da crise climática nas xeografías na cultura, no patrimonio cultural. As perdas intanxíveis, pero que teñen un alto impacto polos seus efectos, que son a vida, a mobilidade, a biodiversidade, os servicios ecosistémicos, o patrimonio cultural. Hai dous estudios de dúas, unha é da Universidade de Canadá e outra é que Factoric e SICAMP, sobre o cambio climático e o patrimonio e os recursos culturais. Moi interesante, porque xa están poñendo acento precisamente no impacto que ten sobre ese patrimonio cultural esta crise climática. O patrimonio cultural como conxunto de coñecementos, prácticas, crenzas, estamos falando de patrimonio etnográfico, que foron transformándose, adaptándose, transmitíndose de xeración en xeración sobre ese palimpsesto que é o territorio. Un legado sobre del nas paisaxes intervidas que se foron intervindo ao longo dos séculos ou por desexo ou por necesidade. Obxetos físicos, edificios, sitios históricos, monumentos, artefactos, pero, como digo, tradicións tamén, e que ese patrimonio inmaterial, daquela interrelación entre territorio e identidade, teñen que terse en conta na formulación de políticas para a preservación e adaptación do patrimonio aos recursos culturais. A planificación territorial ten que asegurar a existencia dunha rede de espazos naturais interconectados, conservando así o patrimonio natural tamén como elemento cultural, o sea, patrimonio natural como sinónimo de patrimonio, o sea, dada esa identidade que nos conformou, é un elemento cultural, é un patrimonio cultural. E sen estragar o que aínda temos como territorio, así como a súa biodiversidade, pero ten que ser tamén compatível cunha maior cohesión económica, que é o que dicía antes, ecoloxía social, medioambiental e económica. Un discurso amplo donde a conceptualización teórica da identidade e o territorio tense que basear na comprensión social na construción da paisaxe. Eu sempre digo que achegamento á ordenación do territorio e, polo tanto, as cuestións que teñen que ver co planeamento urbanístico teñen que facerse sempre de achegamento social e agora co elemento, co vector medioambiental, quasi prioritario que o anterior. Bueno, esta é, claro, non me podía ser de outra maneira, Pontevedra, porque, bueno, simplemente unha imaxe dese patrimonio feito desa xeoloxía, desa pedra, desa longa noite de pedra que foi o construto noso durante séculos, ese granito que vai definindo a nosa pegada no territorio nunha parte, noutra a pizarra, e nos foi definindo. E esta é unha imaxe de, cando digo como queremos habitar o noso territorio e como queremos definir a nosa identidade. E teño tres imaxes porque estamos nun momento convulso onde estamos vendo. Quería comezar por aí, pero casi vou rematar con este tema, vou tentar. Estes días estamos ante unha situación a escala mundo tremenda, que é a cuestión entre Palestina e Israel, onde o territorio é un elemento crucial, o territorio como identidade. Hai un cineasta israelí, porque hai cineastas israelís que teñen tamén posto foco no que pasa, claro, en Palestina,
Vitae, que fixo unha película que era News from House, é dicir, unha casa como unha casa de un palestino médico nos anos 50, se baleira, se queda unha vez que se constitúe o Estado, pero queda ese elemento, esa casa, como elemento identitario. Despois, esa casa é habitada e con reformas por un profesor da Universidade Israelí, e como ao final acaba voltando o fillo do palestino, é dicir, como o espazo físico crea identidade e ese territorio crea identidade e, polo tanto, xeran tensións e xeran guerras. Por eso, o noso territorio, como queremos seguir vendo como se queiman os nosos montes, por eso puxen esa foto, queremos ver como se queima o noso patrimonio forestal e, por eso, tamén un patrimonio cultural, porque nese territorio hai patrimonio, hai territorio intervido. Queremos velo así porque non hai políticas forestais, non hai unha política clara forestal para o noso país. Queremos os conflitos, como pode ser unha imaxe deste conflito que estamos vivindo agora, os conflitos que van a xurdir entre os habitantes, os poucos habitantes que quedan nesa xa Galicia medio deserta do interior, ou queremos construir unha Galicia equilibrada do interior e do eixo atlántico? E esta outra é, nos imaginamos vivindo como aqueles debuxos animados que eu vía, non aquí, porque como foi ya de migrantes iba e viña, e en México xa había daquela, televisión en cor, e se veían moitos debuxos animados de Estados Unidos que eran se chamaban supersónicos. Entonces, eles tiñan unha cidade xa do futuro, non? Toda interconectada, isto que lle chaman as smart cities, que cada vez é un termo que me amola máis, non, que me molesta máis, smart cities, non, eu quero smart citizens, quero xente intelixente, a min que non me vendan as cidades do futuro simplemente como hiperconectadas pola nova tecnoloxía, quero cidadáns comprometidos, quero que os cidadáns estén comprometidos e estén atentos aos procesos que se están levando a cabo sobre o seu territorio. Estas imaxes dos supersónicos están moi ben porque crearon un relato de cal é o futuro para as cidades, non? Estas cidades como a que se está facendo en Arabia Saudí, de Line, non? Estas cidades tremendas, totalmente baseadas na tecnoloxía, nos avances tecnolóxicos, pero onde nunca se están baseando nos avances sociais ou económicos e, polo tanto, culturais, de preservación e creación dun novo patrimonio cultural. A mí, a veces, sempre, cando vexo estas noticias, se vai a Marte, se vai a non sei, digo, con todos os problemas que hai no mundo, de guerras, de problemas de fame, de problemas de desigualdades, simplemente ver esos éxodos de migracións tremendos, tanto que está pasando na fronteira con Estados Unidos, como está pasando con esta fronteira do mar Mediterráneo, todo o que está pasando de injustizas polo mundo entero, e estamos pensando en ir a habitar outros territorios e crear outras identidades noutros territorios cando xa estragamos os nosos. E para rematar, porque xa é a hora, vou facer aquí nesa visión política importante de compromiso dun xeógrafo moi prestixioso brasileiro, Milton Santos. A menor descrición que eu faço dunha parte da terra tamén é unha descrición política. Non dá para falar en nada sen falar de política. Sobre todo hoxe, cando os instrumentos do poder se aperfeiçoarán. É dicir, hoxe, cando máis que fará, porque os elementos do poder se vai a perfeccionar. E vímolo nese exemplo que dixen do plan sectorial eólico, por exemplo. É dicir, é un exemplo, pero quería, como remate, esta frase de Milton Santos, que para mí casi resume todo o que falei durante este tempo aquí en Santiago hoxe. Non son precisamente previsións apocalípticas as que fago, expiatorias e desalentadoras as que o país precisa, senón claros diagnósticos acompañados de propostas concretas e factíveis, elaboradas polas forzas políticas, económicas e sociais, porque neste tipo de compromiso
será donde deberán, neste tipo de compromiso comunitario, será donde deberán estar os proxectos común, quedar clarexados, aqueles encamiñados a desbotar os desequilibrios, as injustizas, incluindo os que afectan ao medio ambiente e, porén, ao noso territorio, porque a nosa cultura está escrita nese palimpsesto, está escrita sobre del, no palimpsesto no que deixamos a nosa pegada durante séculos, e coa premisa de entender o territorio mundo dende o noso espazo xeográfico, feito de pedra, feito de choiva, feito de cores, do carqueixo, da flor de toxo, feito dos nosos ríos, dos nosos regatos, como cantaba a nosa Rosalía. Moitas grazas. Moitas grazas.